tal? Moi boas noites, benvidos e benvidas ao Contrastes. Seguimos percorrendo as Rías Baixas, os concellos da nosa contorna, e hoxe imos ata o concello de Barro. Ese é a localidade, o concello protagonista nesta noite. Imos coñecer as distintas propostas dos distintos candidatos que optan á alcaldía daquela localidade, o Partido Popular, o BNG e o PSDG. Se lles parece, paso xa a presentar a esas tres persoas. A miña dereita, o candidato do Partido Popular, José Antonio Landín, moi boas noites. A miña esquerda, o candidato do BNG, Xosé Manuel Fernández Abraldes, boas noites. Boa noite. E o seu carón, o candidato do PSDG-PSOE, José San Martín, moi boas noites tamén. Moi boas noites. Pois unha vez que coñecemos os protagonistas deste debate electoral, imos a chegarnos a Barro a coñecer un pouquiño máis do concello. O concello de Barro, situado na comarca de Pontevedra, ten unha superficie de máis de 37,5 km. A localidade está dividida en 6 parroquias. A súa poboación mantívose prácticamente estática nos últimos anos. Na actualidade en Barro viven 3.716 persoas, segundo datos do Instituto Nacional de Estatística. O vindeiro 26 de maio, os veciños do municipio están chamados a elixir 11 concelleiros. Na cita coas urnas de hai 4 anos, o PP mantívose como forza máis votada, que perdeu a maioría absoluta. Os populares fixéronse con 5 actas. O BNG mantívose como segunda forza e medrou pasando de 3 a 4 edís. Os socialistas, pola súa banda, mantiveron os seus 2 representantes. Deste xeito, o popular José Antonio Landín perdeu o bastón de mando no seu poder dende o ano 1987. O nacionalista Xosé Manuel Fernández Abraldes púxose á fronte dun goberno bipartito entre o BNG e o PSDG. Atendendo o número de votos, o Partido Popular contou co apoio de 993 veciños. O BNG sumou 684 papeletas e o PSDG, por último, contou co respaldo de 491 electores. A participación no 2015 roldou o 71%, 4 puntos menos ca no 2011. Xa temos todos os datos, así que arrancamos coas primeiras intervencións dos distintos candidatos. Imos co da forza máis votada no 2015, o candidato do Partido Popular, José Antonio Landín, ten por diante un minuto para dirixirse aos seus veciños àquela cámara. Bueno, pois eu quero dicirlle aos veciños de Barro que, en primeiro lugar, estou moi contento e satisfeito porque fai 36 anos que o Partido Popular, no cual represento, pois fomos sempre a forza máis votada. Aunque ben nas últimas eleccións, fai 4 anos, pois tivemos a lista máis votada, pero non a maioría, o cual fixo que as dúas forzas da oposición, hasta entonces, pois acadaran 6 concelleiros entre eles e pois se quedasen ca alcaldía. Non teño nada en contra, e a lei electoral digo así, eles se xuntaron, nós habíamos ganado as eleccións, pero eles se quedaron ca alcaldía. Perfecto, pois completado o seu tempo, imos escoitar o candidato do BNG, ten por diante un minuto àquela cámara. Bueno, nos tuvemos 4 anos nos que demostramos que había unha maneira distinta de gobernar e unha maneira mellor de gobernar. Foron 4 anos de transparencia, de participación, de diálogo e de trato igualitario a todo o mundo. As portas do alcalde estuveron abertas durante estes 4 anos, tanto aos veciños como aos colectivos, donde puderon recibir un trato respetuoso, con educación, con seriedade. Nestes 4 anos investimos 2,5 millóns de euros en obras, ao mesmo tempo que baixamos a débeda de 1.200.000 euros a pouco máis de medio millón, e todo eso sin subir os impostos nin un euro. Todo isto foi gracias ao gran equipo que contamos e ao mesmo tempo o apoio e a comprensión dos veciños que eran conscientes de que en 4 anos non se podían resolver todos os problemas que viñamos arrastrando dende fai 20. Fomos capaces de poñer Barro en marcha, de dinamizar o concello e que a xente este máis a gusto de vivir nun concello como nós. Moi ben, pois completado xa tamén o seu tempo, imos coa última das intervencións desta primeira rolda, e a quenda do candidato do PSDG, cando queira. Bueno, boas noites a todos os veciños e as veciñas de Barro. Dende o Partido Socialista, como forza decisiva na elección do goberno destes 4 anos, optamos nese momento por un goberno progresista, un goberno de esquerdas, que é o mesmo que tamén despois, máis tarde, se formou na Deputación, institución a cal fixo que estes 4 anos, pois o goberno de Barro pudera invertir unha chea de cartos en inversións, cousa que antes non se podía facer. Decir que o Partido Socialista
tuvo na súa man elexir un alcalde ou outro e non tuvo ningunha dúbida en ningún momento de elexir un goberno de esquerdas. Un goberno de esquerdas como que se espera que o próximo día 28 de abril haxa no goberno de España tamén, esperemos que así sexa. Moi ben, pois feitas xa as presentacións, agora que os tres se dirixiron aos seus veciños, imos, se lles parece, avanzar nos contidos que temos previstos. A primeira parte deste programa imola dedicar a infraestructuras, a urbanismo e tamén a dotacións de servizos públicos. Vai arrancar o candidato do Bloque Nacionalista Galego e pregúntolle como valora a súa xestión nesta materia e que asignaturas lle quedaron pendentes. Evidentemente que quedaron moitas asignaturas pendentes porque, como decía antes, en 4 anos era difícil resolver todo o que viñamos acumulando de problemas e retrasos dende fai moito tempo. En todo caso, tuvemos un avance importante no saneamento, dándolle solución a un cento de casas aproximadamente para que poderan xa conectarse as depuradoras que había, pero o problema de Barro é que non había un proxecto xa decidido para levar o saneamento ao resto do concello. A imensa maioría dos veciños que vivimos nas parroquias de Barro non temos ese servicio. Entonces, o que fixamos foi planificar con estudio técnico o chegar a todos os lados para poder levar ese servicio tan importante e, bueno, acabamos de comprar os terrenos para montar unha nova depuradora que poida dar servicio a toda esa xente. Con eses proxectos así planificados, pois sírvenos para ir tirando para o futuro. Logo foi importante tamén o traballo que fixemos de seguridade viaria, de acondicionar o entorno do colexio, dándolle seguridade a todas as persoas que ali van todos os días a levar os nenos e nenas e ao mesmo tempo ampliándolle o patio. Recuperamos moitos espacios públicos, había tanto espacios como edificios que estaban ou en ruínas ou infrautilizados e pensamos que o máis importante era pois que a xente pudera disfrutar deses espacios. Entón foi unha das decisións que eu creo máis importantes que tuvemos como goberno, que todos os veciños puderan disfrutar desos espacios públicos. E logo fixamos moitas obras de mellora de accesos aos núcleos. Había moitos casos de peligrosidade vial, de dificultades para chegar a algún dos lugares, entón, eu penso que se tuveron moitas actuacións, eses 2,5 millóns de euros deron para facer moitas obras, unhas máis grandes, outras máis pequenas, pero que pensamos que todas servían para mellorar a vida da xente. Moi ben, pois escoitamos agora o candidato do PSDG. Que propostas ten a súa formación de cara a infraestructuras necesarias no Concello? Bueno, nós unha vez comentado xa o candidato do BNG todas as obras que se fixeron, pois decir que, bueno, que o Grupo Socialista, como gestionando que a Concellería de Obras, colaborou en todas esas obras, incluso podemos añadir pois algunhas máis, como a recuperación da Escola de Barro, que era unha petición dos veciños da parroquia de Barro, que tanto o grupo do Bloque como nós foi unha das cousas nas que primeiro nos puñamos de acordo para facer. Tamén decir que a recuperación do centro cívico iba tamén no noso programa electoral para poder poñelo en marcha, é dicir que unha vez que todas esas obras que están aí, gracias a eses investimentos tanto de remanentes do Concello como do Plan Concellos da Diputación, que hai que decirlo, que se non houbera esa inversión do Plan Concello sería moi difícil facer estas obras, pois eu destacaría sobre todo unhas propostas interesantes de cara aos próximos 4 anos, que a parte da depuradora esa que é unha das cousas principales e primordiales que temos que facer para seguir avanzando co saneamento, é dicir que hai que decir que o saneamento todo o que se fixo era porque había unhas depuradoras colocadas, eso temos que recoñecelo, e o que se fixo foi aumentar, e o que queremos seguir é facendo metros de saneamento que se poidan conectar a unha depuradora, e así se fixo nesta xestión destes 4 anos que cada metro de alcantarillado que se puxo intentouse conectar a unha depuradora, salvo 2 excepcións, que hai que decilo, por motivos de non ter que despois romper a carretera, como no caso de Perdecanai e no caso de Balbón. Podemos afondar máis en propostas, pero eu creo que temos a reparación da casa da fábrica de Curro e da Escola de Agudelo e a Escola de Cangrallo son unhas das propostas máis importantes que levamos en caso de infraestructuras. Moi ben, pois escutamos agora o candidato do Partido Popular. Que materias ten pendentes o Concello de Barro en esta cuestión, na cuestión das infraestructuras, cando queira? O motivo de que me presente estas eleccións, que duvidei moito, era porque vía que se esgotaba a legislatura e en Barro había que facer máis que pagarlle a 2 alcaldes, que estamos mantendo 2 alcaldes, un de forma clara e outro un tanto oscura, e facer unhas festas, fixeronse moitas festas,
é 4 ou 5 muros por aquí e por acolá, é verdad, e co noso punto de vista e o de moita xente máis é ese. Entonces, este foi o motivo que nos levou a presentarnos estas eleccións. En canto a infraestructuras, decir primeiro que Barro ten carreteras dependentes do Estado. Fai 4 anos aquí, se decía sobre todo por parte do BNG, que iban facer, non sei se eran 4 e 5 rotondas da Nacional 550. A día de hoxe, 0. Se iba a solventar o problema da Rúa Areal. Primeiro había unha rotonda aprobada que habíamos deixado nós xestionada, logo se era un carril de espera, hoxe non hai nin carril de espera, nin rotonda. Das outras 3, a de Porrans, a de Casa Florita e tal, ninguna, 0. Logo hai infraestructuras que dependen da Diputación. A Diputación invertiu prácticamente 0 pesetas nas súas carreteras. É certo, asfaltou a carretera de Perdeganai, que estaba ensanchada por nós, feitas os muros, ocupados os terreos, pero a cambio de que o Concello se faga cargo desde agora hasta sempre do mantemento desa carretera. Quedaba moi pouco máis de carretera de Diputación por facer no Concello. Quedaba a carretera de San Amaro, Cancela, San Amaro, Áspera, Curro. Esa carretera está sin tocarlle. Ese é o camiño de entrada dos peregrinos a Barro, e que se fixa ali, se deixou facer por parte do Concello, a fixo o Partido Popular e o fixo o Xacobeo. Uns carreiros que nós nos opuxemos diante da Consellería a que se fixeran os carreiros, porque esa é unha auténtica vergonza. E logo quedan carreteras do Estado a nivel que non é, que é a A57, que nos preocupa moito. Se lle parece, deixámolo aquí porque temos que seguir, xa esgotou o seu tempo, despois terá a oportunidade tamén de continuar expoñendo o seu discurso. Escoitamos de novo ao BNG, cando queira. Bueno, é evidente que nós levamos nunha proposta electoral desde fai moitos anos a necesidade de facer unha serie de rotondas na 550 que lle den seguridade a todo o trazado desa carretera ao paso do Concello. É certo que nós, cando chegamos, unha das máis urxentes era solucionar o cruce Carrúa Areal. Evidentemente, había unha proposta fantasmagórica por parte do Partido Popular de facer unha rotonda ao lado da capela que era inasumible totalmente, que significaba deixar a un edificio que está ali ao lado cun escalón de 1 metro de altura, pero, bueno, a eles non lle importaba moito eso, o que non querían facer nada. Eso non é así. Entonces, tens que reconocer que eso non é así. A rotonda estaba aprobada, estaba planificada, estaba financiada. Carreteras do Estado pasounos 2 propostas. A posible rotonda que vos propoñíades ali significaba subir por un lado 1 metro de altura e baixar por outro lado outro metro de altura. Os técnicos de carreteras do Ministerio de Fomento. E a outra opción era facer un carril de espera. E é certo que, por fin, parece que está aprobado o proxecto, pero que os cambios todos de goberno e tal non puderon executalo. Ahora, que estuvo gobernando hasta ahora no goberno do Estado foi o Partido Popular e evidentemente moito interés non tuvo en facer nada. Fai un ano que non estamos. Sí, pero nun ano non se dan feito todo que se daba 20 anos. Fai un ano que non estamos. Entonces, eu que teño claro é que se non se fixo máis na 550 porque o Partido Popular non quixo invertir nada e se non se fixo nada máis na 531 foi porque a Xunta non quixo facer nada na carretera de Pontevedra a Vilagarcía. Sí, bueno, eu non vou entrar nas alusións persoais porque creo que é unha das mellores mañas que ten o candidato, neste caso do PP. Está claro e é transparente o que cobra cada un no Concello no seu portal de transparencia. Está clarísimo ali. Unha cousa que se colga no portal e outra cousa é do que se vive. Porque hai impostos claros, hai impostos revolucionarios, e dixo así, o do fútbol é un imposto revolucionario. Sí, totalmente. Eso é estarlle aí ordeñando aos pais primeiro a fichas e logo cada pobo deixamos que remate. Muxindo os cargos. Os muximos como a vacas. E deso se vive. Mira, non vou entrar nas alusións persoais, pero eu quero que entres, non veño aquí, que eu non me vou meter do que eu destino e do que deixas de eu vivo de traballar e eso para empezar. Segundo, falando de infraestructuras do Estado, queroche recordar que no ano 2010, 2011, ti eras alcalde aínda de Barro e non fixeches nada para que no San Amaro quedaran 15 familias sin auga e cos pozos secos. E siguen sin ela, porque ti tampouco fixeches nada. Non é verdade, non é verdade. E daquela gobernaba o PSOE en Madrid, non gobernaba o PP. Gobernaba o PSOE en Madrid. Claro que sí, pero non é verdade, porque ahora mismo
esas 15 veciños van ter auga, gracias á gestión do Goberno do Estado. Van ter, sí, porque o venres xa lle foron a marcar onde iban a facer os pozos. Eso para empezar. A auga tiñana? Non, mira, a auga tiñana, o que non se lle pode permitir é facer unha cousa que sabes que lle vai dar problemas. Eso para empezar. E ademais, aparte... En aquel momento era o PSOE. Señor Landín, sí, non era o PP. Podía ser o PSOE, podía ser quen sea, pero eu estou falando dunha cousa, que dixeches que nós levamos gobernando 9 meses e non fixemos nada. Algo fixemos xa, que por exemplo xa cambiamos eso. Leriar. No, leriamos moito, sí. A Leria saber onde está. A Leria saber onde está. E un goberno recibeu que parte curro pola mitad. Eso gobernou, aprobou o goberno do PSOE. 19 de julio de 2018 aprobou o que a 57 entre polo goberno de curro. Eso aprobou o PSOE. Espera un momento, por favor. Señor Landín, unha cuestión. Os turnos de palabra os reparto eu. Entón, se lle estou chamando, lle estou dicindo que non está na súa quenda de palabra, pídolle que respecte esas quendas de palabra, porque senón teremos que baixarlle os micrófonos e por moito que fale aquí non se escoitará na casa. Entón, pois, deixamos que falen os demais candidatos e despois na súa quenda xa lle poderás contestar. Simplemente quero rebatir que dixo que o goberno do Partido Socialista de Madrid non fixera nada en 9 meses. E quero decirlle claramente que sí, ao mellor non o sabes, pero é así. En 9 meses se conseguiu que unhos pozos, que é verdade, que se fixeron nunha etapa do goberno socialista en Madrid, e hai que reconocer, porque hai que dicir a verdade sempre. Eu digo a verdade sempre, sempre, ben o sabes. E digo que aí se fixeron eses pozos gracias a unha gestión que se fixo deste goberno coa subdelegación do goberno, porque se foi falar con eles por un problema que xa tiñan arrastro e ninguén fixera nada. Se lle parece, deixámoslo aquí. Ten 2 minutos por diante, señor Landín. 2 minutos por diante. Bueno, pois, nós de cara aos próximos 4 anos que esperemos gobernar en Barro, temos cousas en positivo para facer. Primeiro, rebaixar impostos claros e non claros. Aquelas especie de peaxe que pagan os rapaces da escola de fútbol, que hasta fai 4 anos era gratis, desde logo vai a volver a ser gratis. Propoñemos asimismo que a recollida do lixo sea gratis no Concello de Barro, como fora hasta fai 6 anos, cando a crise nos pillou e tuvemos que pasar de 6 euros a 60 euros ao ano. Unha das cousas que levamos é que os gastos políticos, que hasta fai 4 anos non chegaban a 30.000 euros nunca, se presupustaban 30.000 euros cada ano e nunca se esgotaban, en este momento, só o alcalde pois debe costarlle ao Concello, pois non sei, 60.000 euros ao ano, 50 e pico, 60, por aí, non fai falta que rías, que é verdad. Ten unha dedicación exclusiva, e logo están o seu compañeiro, que vivindo aí, pois, arrastras como pode, e entre os dous se pelean por pasar a man polo lombo aos veciños. Están aí celosos un do outro, o cual lle leva a que ningún se vaya do Concello para gestionar. É triste e lamentable que o presuposto do Concello de Barro este ano teña cartos do Estado 0 euros, cartos da Xunta 0 euros, pero non é porque non llos deran. Eu con da Xunta falei, non, é que estes non pediron nada, non gestionaron nada, é outra mentalidade. Mira, cando hai unha anécdota, un día leendo o Faro de Vigo, na mesma páxina, un ao lado de outro, dicía Moraña e Valga inauguran unha escola Obradoiro. E debaixo poñía Barro inaugura unha exposición de fotos antigas. É que unha cousa é gestionar, traballar, e outra cousa é facer propaganda, para facer propaganda, publicidade, é vivir do conto, é vivir do Concello. E nós temos en positivo cousas para levar para Barro, e sobre todo ilusión, intelixencia, ver un pouco máis a punta do nariz e traballo. Ese é o que propoñemos. Seguimos falando de infraestructuras, Venega. A mesma ilusión que tuvo o Concello durante os últimos 20 anos antes de que chegáramos nós, evidentemente. Sea Concello Novo, sea Polígono, sea Pazo da Crega. É a quenda do Venega. Seguimos falando de infraestructuras, verdad? De impostos falaremos despois. 2 minutos de impostos falaremos despois. E de transparencia tamén. Bueno, evidentemente, se o candidato do Partido Popular estuvera máis ao día do que a política municipal e das xestións que se fan, seguramente sabería que nos próximos días empezarán a facerse eses pozos de que falaba o candidato do PSOE e os cales acaba de dar licencia ao Concello de Barro, non? Pero, bueno, como nestes 4 anos, pois, moito de preocupación sobre a política de Barro e sobre os problemas dos veciños non tuvo, entonces, pois, eu imagino que por eso ten pouca información. Mire, ademais de poñer en valor, evidentemente, o centro cívico, que era o antigo Concello que estaba podridas as ventanas, entrando agua desde fai moito tempo nel,
e en poucos meses fomos capaces de poñelo á disposición de todos os veciños e é unha maravilla velo todas as semanas cheo de actividades diversas de distintos colectivos e todos os domingos pola tarde, igual que fixemos coa Escola de Barro que recuperamos, que estaba en ruínas nos anos 70, como ben decía o candidato tamén do Partido Popular, ou poñer en uso a nave da música, que antes era a nave da Escola Taller e que estaba pechada de calecanto e había colectivos que mal ensayaban, mal facían as súas actividades como podían e agora teñen a disposición e ten unha actividade permanente, ou poñer en uso o Pazo da Crega, evidentemente. Cando nos chegamos non tiña nin ventanas, unhas líneas de bombillas como as dos toldos das festas, e o que fixamos foi poñelo en condicións para que pudera ser utilizado por centos de personas todos os anos. A inmensa maioría dos veciños de Barro nunca entraron no Pazo da Crega. A inmensa maioría dos veciños de Barro hoxe en día conocen o Pazo da Crega e disfrutan del. Entonces, o máis inteligente por a nosa parte era todo aquilo que estaba empezado, medio feito, ou que estaba en ruínas porque estaba abandonado, pois poñelo en uso e que realmente os veciños poderan disfrutar desos espacios, desos locales, porque ao final o inteligente dun goberno non é só facer obras novas, senón poñer en uso e darlle posibilidade aos veciños de utilizar aquilo que xa existe. PSDG. Ben, pois dende o Grupo Socialista vou dedicar o meu tempo, a ver se así non me interrumpen, a explicar un pouco as propostas que temos para estes 4 anos. Falei antes de que a nosa idea é, a máis aparte continuando con un colectivo Espazo 16 que funciona moi ben na parroquia de Agudelo, intentar darlle solución ao tellado daquela escola, da escola de Agudelo, da escola de Faxil, para intentar acondicionalo como os outros centros do concello. Tamén despois, unha obra que foi polémica no seu día, pero que está sin rematar e que era bo rematala, sobre todo por seguridade, sería a obra da parte alta da Casa da Fábrica e o pintado da parte inferior. E tamén, como non, o acondicionamento da Escola de Cangrallo. A Escola de Cangrallo é outro sitio onde se vota na parroquia de Barro, é un sitio que eu penso que debe ter outra vida, aínda que xa na parroquia pois hai outra tamén escola, que é a Escola de Barro, que se reparou agora últimamente. Unha asignatura pendente destes 4 anos, pois que intentaremos levar a cabo, é unha cousa que non fomos capaces de facer, e así hai que recoñecelo, son a recuperación de fontes e lavadoiros públicos, que non dou tempo nestes 4 anos a botarlle man, porque priorizamos o gasto noutras cousas. Lugares como o lavadero de Faxil, o do Río da Vila, o de Mana de Arriba, o do Outedo, o de Porrans, o da Aldeiña, e algún outro ali polo Outeiro, pois terán que levar nestes 4 anos pois unha volta. E despois, ante as administracións como a Xunta de Galicia, que sigue houve inversión da Xunta de Galicia, porque os plans marcos son da Xunta de Galicia e cada ano houve un plan marco en Barro, e así poñía o letreiro Xunta de Galicia, plan marco, houve 3 obras nese aspecto. Exixir a Xunta de Galicia a urbanización do tramo antigo da PO 531, un paso subterráneo sobre ela a altura de Currás, solicitar a Renfe, outra institución neste caso, que mellore o servicio de cercanías na estación da Portela, solicitar ao Ministerio de Fomento a construción dunha rotonda no cruce nacional 550 ca EP 0506 e despois tamén urxir ao Ministerio de Fomento que apure ese carril de espera na Rúa Real, que é unha cousa que está en proxecto e esperemos que se faga canto antes. Moi ben, escoitamos máis propostas do Partido Popular en materia de infraestructuras, cando queira. Eu, quedando aí, decirlle que o Partido Socialista, 19 de julio do ano 2018, aprofixo a aprobación, publicación da aprobación definitiva de impacto ambiental da A57. Isto, a pesar de que Xunta, Diputación, o propio Concello nos opoñíamos a elo, o sacaron, e hoxe, se iso sigue pa diante, Curro queda partido en 2 cachos, como quedaba no seu día, cando o goberno bipartito na Xunta aprobou facer por medio de Curro unha autovía que partía Curro na mitad. Partía Curro en 2 cachos. Naquele momento, gracias ao cambio de goberno da Xunta de Galicia, do bipartito ao Partido Popular e á presión dos veciños, ese proxecto caiu. Ese proxecto é preferible. A veces é preferible non facer cousas que facelas mal, que logo non teñen remedio. É un pouco, dicíndolle aquí ao señor Abraldes, bueno, que o Pazo da Crega, pois, agora se utiliza, se disfruta, igual que o polígono se fan fotos e non se sale del, cando antes, bueno, pois fomos ao xulgado 20 veces, precisamente por culpa do BNG, que nos denunciou por o Pazo, que nos denunciou por o polígono, que nos denunciou por Barosa, algún dos candidatos que van con el na lista, non sei, me parece que van con el na lista, por lo menos, se non andan por aí colaborando, da outra vez foron, pois se sentaban nas palas
cando se estaba facendo Barosa e cando estaba relanxando Barosa. É dicir, que Barosa hoxe está totalmente abandonada, non se volveu a polir, límpiase un pouco a entrada, pero pouco máis, e aquilo está, o que son os sendeiros que hai feitos é un desastre, das únicas zonas que ten o polígono, o Concello de Barro, como zonas turísticas e zonas que visitan moitísima xente durante todo o verán, é dicir, que os sendeiros están. Pero nós temos outras propostas en positivo. Penso que Barro ten que facer moitas máis cousas, ten que dotar de infraestructuras, ten que dotar de servicios ao Concello, tanto falar do saneamento e non foron quen de facer unha sola depuradora nin iniciala. E máis, a depuradora da Portela está que dá pena. Está ali cruzada ali con as tablas ali e caendo os cachos. Bueno, eso é a promesa de fai 4 anos de saneamento para todos. Grazas, señor Landín. Última rolda. A depuradora da Portela, evidentemente, está un proxecto autorizado xa por Augas Galicia para mellorar o seu peche, pero hai unha cuestión. As dúas depuradoras que dou montadas ao Concello cando gobernaba o Partido Popular consumen 35.000 euros de corrente ao ano e non dan servicio nin para o San Antoniño e malamente para outra zona da Portela. Entón, era necesario facer unha planificación correcta e por eso se fixe un estudio correcto de onde hai que meter novas depuradoras. Si non se foi capaz de facer en 32 anos de goberno máis depuradoras, pedirlle ao goberno actual que o fixera en 4 é difícil e, sobre todo, sin planificar. É certo que a Xunta de Galicia invertiu cartos en Barro. E invertiu sobre todo en parcelaria, que teño que reconocer que a primeira reunión que tuve con responsables de parcelaria están cumprindo os plazos, están investindo en facer as redes de camiños das parcelarias que faltaban. E é certo tamén que van axudando e colaborando con outros programas e outros proxectos que Barro pode disfrutar deles, pero é certo que a 550 e sobre todo a 531 e a oposición a 57 será algo fundamental. Pero hai unha cousa que non cumpliu hasta ahora a Xunta de Galicia e foi a construción dun centro médico novo que, mentre non chegou este goberno ao goberno de Barro, ninguén lle pediu a Xunta de Galicia fixera un novo e as primeiras veces que tuvo que algún alcalde de Barro pedirlle a Xunta de Galicia fixera un centro médico novo foi desde que chegou este goberno. Grazas, señor Albraldes. Imos co PSDG. Sí, bueno, non sei como así a nivel de infraestructuras, dúas infraestructuras con outra administración, antes parei porque me acabou o meu turno, a miña quenda, pois precisamente acaba de apuntar agora o candidato do BNG, que é unha das peticións que debía ser unánime por parte dos tres grupos, eu creo que aí debíamos estar de acordo sempre, ali, noutro sitio ou donde sea, pero empezando as cousas polo principio. Eu creo que debemos aquí ter todos un voto de confianza para que os veciños poidan ver nos próximos 4 anos algunha primeira pedra de algún edificio ou unha renovación completa do Centro de Saúde de Barro. E o Centro de Saúde de Barro é unha das cousas que é transversal e usan todos os veciños de Barro e aí axudamos a todos, non axudamos unha parroquia en concreto. E outra das cousas moi importantes que nós consideramos que se mellorou, pero ainda se pode mellorar máis, é a ampliación do comedor escolar, que ahora mesmo está saturado, e, como non, a intentar facer unha zona cuberta para o acceso desde a cancela dos autobuses hasta a porta de entrada. Eu penso que Sanidade e Educación debemos ter consenso os tres grupos sempre porque son os fillos da xente de Barro e debemos coidar desas dúas cousas que son moi importantes. Grazas, señor San Martín. Quédalle un minuto, señor Landín, para falar de infraestructuras. Bueno, pois eu seguindo un pouco recalcar que a veces é máis importante o que non se fai que o que se fai. E teño que recalcar que a parroquia de Curro e a parroquia da Portela, se se leva adiante o que está aprobado hoxe por o goberno socialista no ano pasado, quedan partidas pola mitad. Eu, desde logo, me comprometo, sea como concejal, sea como alcalde, ao día seguinte de pasar as eleccións, se non é a nivel concello, a nivel plataforma veciñal, porque, por certo, o señor alcalde, cando tiña unha proposta, moita transparencia, moita participación dos veciños, pero eu quero recordar que el fixo a escondidas, unha reunión que logo publicaron cando os veciños de Curro querían participar nesa reunión. O Partido Popular quería participar nesa reunión a través do seu delegado, non foi quen de invitar nin ao PSOE, nin ao Partido Popular, nin ao Partido Popular, moita transparencia e moita veciñanza, pero hai certas cousas que
á oposición, ou neste caso ao compañeiro de goberno, nin se lle participa, nin se invita. Se fai unha reunión así tapada. Grazas, señor Landín. Esa é a transparencia. Completamos xa a primeira media hora de programa, así que se lles parece, facemos un alto no camiño, tomamos folgos, volvemos de contado neste Contrastes Barro, que é o concello que protagoniza esta noite electoral en Canal Rías Baixas. Seguimos no Contrastes Barro nesta noite electoral, nova noite electoral en Canal Rías Baixas. Nesta parte do programa imos falar de outros moitos asuntos que de seguro lles interesan aos veciños e as veciñas da localidade de Barro. Imos falar de economía, de emprego, tamén de turismo, dos sectores productivos que se poden instalar ou que xa están en marcha na localidade. Nesta rolda de intervencións vai arrancar o candidato do PSDG, cando queira. Bueno, nós, precisamente unhas concellerías que levábamos nós na área de goberno, é dicir que, bueno, para o Concello de Barro, o traballo que se fixo nesta concellería foi importante, con varias novidades, non? Neste caso, as novidades foron, pois, que por primeira vez houve, igual que noutros concellos da comarca, de diferente cor política, pois, unha feira ecolóxica, tamén fomos a un mercado ecolóxico, a unha feira de turismo internacional, a unha feira do Camiño, e esa feira do Camiño fomos a Santiago, ao Farguei, 3 anos, e 2 anos en conxunto con outros concellos. Fomos capaces de poñer a 6 concellos de acordo, concellos tamén, volvo a incidir, de diferente cor política, e que todos temos o mesmo interese. Daí salen propostas moi interesantes para, estando ademais aquí todos tamén de acordo, ou podendo estar de acordo, porque xa que outros concellos de acordo do Partido Popular están de acordo, pois podían tamén estar en Barro, pois intentar crear pois un paquete turístico que poida ser importante para a comarca, porque nós entendemos que en Barro, por exemplo, a nivel pois hospedaxe, a nivel sitios para dormir, pois temos moi poucos, lonxe de 2 casas de turismo e un albergue, outro albergue privado que hai ali, non temos moitos máis servicios dese tipo. Entón, a idea é que se creen máis servicios deso, e despois nós unha proposta que queremos propoñer para estes 4 anos é unha bonificación do ICIO para todas aquelas persoas que queiran iniciar unha actividade turística. Por exemplo, se alguén quere montar un hotel, se alguén quere montar un albergue, se alguén quere montar unha casa de turismo rural, pois bonificarlle o ICIO pois na medida do que se poida dentro dos presupostos municipais para non descadralos, porque ás veces cando se fala de quitar impostos ou de poñer impostos, pois hai que saber que hai unha cousa que se chama de ver e haber e ten que cadrar, non pode pagarse por un servicio X cartos e non recadar nada por el, porque ademais, aparte, eso non cumpriría unha lei de estabilidade. Escoitamos o candidato do Partido Popular, proposta sobre emprego e tamén sobre a economía local. Vamos a ver, nós, en tema de emprego, decir que eu pouco podo esperar destes 2 adversarios cando un deles, sobre todo, teñen como prioridade pechar ENCE. Nós podemos estar de acordo ou non estar de acordo a da ubicación de ENCE a día de hoxe. O que non se pode plantear é por parte do Partido Socialista decir que se allana a demanda para que non se prorrogue a concesión a ENCE de Costas, e por parte do Bloque Nacionalista Galego que teñen un alcalde de Pontevedra que cada 4 anos, desde fai 20, resucita cando veñen as eleccións a víbora de ENCE. E é rentable, hai que reconocer que é rentable porque tócalle a fibra do corazón aos veciños de Pontevedra e, pois saca bons resultados. Entonces, pouco podemos esperar de 2 grupos políticos que están aí que fai 12 ou 14 anos levaron ao presidente da Diputación e máis ao alcalde cando se promoveu o polígono, que hoxe se fan fotos a miúdo por ali que a presidenta da Diputación e presumen del, e hoxe é un motor de emprego en Barro, e daquela pois denunciaron continuamente, todos eran denuncias e todos eran problemas. A línea soterrada por Balbón pois iba a ser a morte dos veciños de Balbón. Resulta que, pois eu deixei de ser alcalde, foille rentable tamén ao PSOE en aquel momento que fixo reunión no sitio e a línea de alta tensión pasou soterrada e non pasou nada. Entonces, nós o que sí estamos e propoñemos para en cuanto a economía de Barro que todas aquelas empresas que queiran vir a Barro de entrada compensarlle o IBI durante 5 anos. É unha bonificación
da licencia municipal de ata o 90% que está contemplada no Plan Xeral do Concello de Barro. Por outra parte, en tema de turismo, temos que decir que Barosa, o principal foco de turismo xunto co Camiño, en Barro están abandonados. Sobre todo Barosa, que é unha auténtica pena, é un desastre. O que son os servicios públicos están ali a punto de caerse o techo porque non se limpiaron, nin se lle fixo absolutamente nada. Despois, se queres, podemos seguir falando de turismo, agora é a quenda de intervención do bloque. Evidentemente, Barosa é un punto estratégico na promoción turística do Concello e nos levamos estes 4 anos feito un mantemento dese ámbito que nos parece adecuado, bastante máis do que facían antes. En todo caso, o que temos pensado é a facer unha actuación moito máis global. Nestas próximas semanas presentaremos un proxecto que encargou o Goberno Municipal para mellorar a accesibilidade, para facer uns servicios, uns aseos novos que den servicio, valga a redundancia, a toda a cantidad de xente que vai, sobre todo nos días de verán por ali, e é unha actuación integral que pensamos que vai mellorar moito ese entorno. Evidentemente, en 4 anos todo non pode resolver. Ahora, nós procuramos que non nos dure 25 anos as cousas que iniciamos, non? Nós, en canto a equipamentos e instalacións que podan atraer xente e que a xente de Barro disfrute do que temos, nunca nos pasará isto. Esta é unha páxina... Porque non has empezado. É unha páxina de fai 25 anos, máis de fai 25 anos, do ano 93, que decía a piscina municipal podrá estar ultimada en el 1994. Entonces, nós, evidentemente, como dixen antes, tuvemos que rematar moitas cousas das que no seu día se gastou diñeiro nelas, pero que quedaron aí, cheas de telarañas. E todo eso facémolo por a piscina que se acaba de enseñar. E todo eso facémolo sin subir nada aos impostos, porque as promesas de subir impostos que fai o candidato do Partido Popular, de baixalos, estades pensando en subilos, non? Sí, nós imos a baixalos. Mira, evidentemente non é moi creíble, porque mira, acordaste desta carta? Os gastos políticos. Acordaste desta carta? Esta carta mandou ya o candidato do Partido Popular no 2011 a todos os veciños engañándos, dicíndolle, eu non vos vou fretir a impostos, e o ano seguinte estaba facendo unha suba brutal de impostos. De que impostos? Non, dime cales. O lixo, cal? auga e a contribución. A auga nunca se cobrou en Barro. E cobraban unha miseria, non como agora que lle fixaste gastar un montón de pasta. En contadores, un montón de pasta. Se o señor Landín non recorda as súas casas, este verán estuvestes todo o verán sin agua. Por que? Porque non se revisou os manantiales, porque non se fixo absolutamente nada. Imos deixar que remate o Venegas. Señor Landín. Se o señor Landín non recorda os seus promesas electorais, que logo completa. Señor Landín, acabo de dicir que gardas de silencio, que ten que rematar o bloque. A credibilidade das promesas do señor Landín é bastante pouca. E nós o que fixemos foi, en todo caso, utilizar os recursos o mellor que se pudo, utilizar un polígono que repite xa o cuarto debate no que estamos, e o bloque nunca denunciou o polígono. Sigue renunciando. Ando vestes co autobús para levar a xente ao notario a Caldas. Foron veciños en todo caso. Foron veciños en todo caso que non se sabe de que ideoloxía eran os que fixeron eso. E seguramente foi augurados polo Bloque Nacionalista Galego. Igual que as outras denuncias do tanatorio, do polígono, de Barosa, co vosso candidato Víctor de la Pala, de todo, está aí todo. Señor Landín, pero Montiño, señor Landín, aténdame, de novo, volvo a pedir que respecte os turnos de... Claro, pero que non podo consentir a que se digan mentiras, nin medias verdades. Despois ten vostede o seu tempo para expresarse, porque se falamos todos á vez, na casa, aquí xa non nos entendemos, pero na casa podeme creer que nos entenden moito menos. Entón, imos coitar agora ao candidato do 10 segundos, e despois imos co... O mellor resulta que o respecto á educación nunca fora a característica fundamental do señor Landín. Entonces, repítolle que as mentiras repetidas moitas máis veces non quero dicir que sean verdade. Entonces, nós evidentemente, claro que potenciamos o polígono todo o que poidamos, e o que faremos é seguir incentivando que se senten ali empresas o máximo posible, e o que faremos é bonificar aqueles gastos en servicios que poden ter dentro dese polígono para que realmente sexa moito máis atractivo asentarse ali, crear emprego e crear riqueza. Imos agora co PSDG de novo, veña. Bueno, nós está claro que non vamos a entrar no debate de subir a baixar impostos, porque está claro que o equilibrio entre deber e haber ten que estar claro, non neste caso. Neste caso, se non volvemos a cobrar o lixo, se o lixo volve a ser 0 ou 6 euros, volvemos a unha situación que no Concello houbo, fai uns cuantos anos,
que é onde ven a débeda que ten o Concello, donde se lle debían a Sogama casi 300.000 euros, e se lle pagaron. Pero ahora quero decir como Concello fomenta emprego. Para empezar, desde que nós estamos gobernando, as empresas que fan as obras son varias, e moitas delas do Concello, e teñen toda esa posibilidade de facer obras en igualdade de condicións. Unhas máis que outras, E se invitan a todos. Por favor, é unha falta de respeto que estás facendo. Mira, é unha falta de respeto o que estás facendo. É unha falta de respeto lo que estás haciendo. Señor, non pode decir nada porque está na quenda de intervención o Es una falta de respeto lo que estás haciendo. No, es así, vale, es así. Yo estoy en mi turno de palabra y voy a hablar. Muy bien. Vale, Continúe, por favor. Nos en Barro, desde que estamos gobernando, as empresas se lle dou a oportunidade para entraren nun concurso, tanto con procedimento negociado, pero dándolle oportunidades sempre ás empresas de Barro. E todas as empresas de Barro que fan muros, fixeron muros en Barro. Todas. Eso para empezar. Antes eso non pasaba. E hai moitos traballadores autónomos e traballadores que traballan nesas empresas que traballaron gracias a eso. Vale? E autónomos pequenos fixeron obras uns e outros. E se lle dou oportunidade, excepto todas aquelas que pasaban de 40.000 que houve que sacar a concurso público. Eso para empezar. Así que creamos emprego tamén, vale? Non somos tan malos. Así que a transparencia tamén está aí, en que todos teñan opción, vale? E baixar os impostos vai conlevar que volvamos a aquela idea de ter que pagar 1.200.000 euros a 10 anos como se está pagando ahora. Porque a deuda que temos hai que dicirle aos veciños de Barro de onde ven. De pagarlle 300.000 euros a Fenosa, que se lle debían, de pagarlle 300.000 euros a unha empresa e pagarlle outros 300.000 euros a outra empresa. É dicir, 1.200.000 euros a deber, en debe estábamos. Mira, estou dicindo unha cousa. A débeda do Concello de Barro, como a de moitos outros concellos, ben é produto da inversión. Inversión que vos agora estades recollendo, porque é moi fácil dicir, o Concello de Barro ten neste momento 600.000 euros de superávit. Vale, a débeda de Barro, eu expliquémoslo outro día, a débeda de Barro se paga sola porque hai unha inversión, ou houve unha inversión que en este momento está dando os seus produtos. E que mentalidade de empresarios non tendes. Vos tendes mentalidade de contables, con todos os respetos pos contables, ou de vendedores de lejía, porque é así, tendes a mentalidade. A mentalidade de empresa que te hai que ter a mesma no Concello que en outro calquer sitio, é esa. A mentalidade da empresa fixo que Barro teña hoxe un montón de servicios que tiña, que eran inimaginables. Entre elas un Concello novo, que se estuverades no vello, ca tropa toda que andades ali, toda esa caterva que estades ali, nunca víades. Que tropa? A tropa toda que andades por ali metido polo Concello, 3 alcaldes, porque claro, o secretario últimamente é un alcalde novo, dedicados os 3 a sobar. Bueno, pois alégrome que estedes nun Concello novo porque estades espaciados. Se estuverades no Concello vello, pois, bueno, a débeda do Concello de Barro ven deso, ven de inversións, ven de comprar en Barosa máis de, non sei, debe ser 50 ou 60 hectáreas de terreno, ven do Pazo da Crega que houve que compralo, ven das inversións e de pagar as denuncias que fixestes vos e das inversións que se fixeron, de comprar a maquinaria que atopastes unha empresa en marcha, aí había de todo, por certo, o camión do lixo que pasa con unha empresa privada por aí recollendo lixo, vos aí debes a municipalizar todo, eleva unha empresa privada recollendo lixo fai 2 meses, unha empresa privada. O camión, non sei, rompino eu. No, pero 2 meses para arreglar un camión. Remate, tócalle Venegas. Comprenderás que cando hai a rotura dun vehículo municipal o Concello de Barro gobernado por nós non deixamos de prestar o servicio. Entón, cando este reparado, volverá o noso. É normal. Ahora, mira, hai que ser un pouco riguroso. Se tuveras algo de memoria e outros témolas, e se non buscamos papeles, a débeda do Concello basicamente é por o plan de pago a prevedores que mandou o ministro Montoro cando houve aquel problema da crisis. Un crédito que houve que pedir de 1.166.000 euros. E nese crédito están as facturas que había que pagar. Basicamente todas de Sogama, electricidade e gasto corriente. Claro, porque se invertieran en obras, solo estaba pendiente de pagarle a 2 empresas. Que non é así, que non tendes mentalidade. Unha cuarta parte deso era en obra. E sabes que obras eran? Eran obras que se levaban sin pagar a 2 empresas únicas desde o ano 2008 hasta o 2012. 4 anos sin pagar a esas 2 empresas. Mira, porque se invertían outras cousas. O problema é que a xestión... Topastes con un Concello en marcha e con todos os servicios montados, atopamos con un Concello parado e con un montón de servicios que nin vos imaginabas. Señor Landín,
Volvo a chamar a orde, por favor, porque que non nos escoitan, non nos entenden a xente dentro da casa se falamos todos á vez. Está o BNG na súa quenda de palabra, despois teremos ocasión de escoitala vostede tamén todo o tempo que sexa preciso. Continúe. Eu decíalle que o Concello estaba parado e, sobre todo, que antes fixo referencia que ahora hai dous alcaldes ali no Concello, evidentemente. Hai un alcalde e un tenente alcalde. Resulta que os veciños de Barro facía 8 ou 10 anos, cando nos chegamos, que non tiñan alcalde no Concello, que prácticamente ni no pisaba. Entonces, evidentemente, ese é un dos cambios grandes que notaron todos os veciños. Evidentemente, a atención permanente, a atención constante. Ahora ben, para iso, con esa atención, pois púdose atender a moitas desas cousas. A nivel económico, evidentemente, que hai uns balances dentro dos orzamentos que cando sacas un imposto hai que subir outro, porque senón hai un plan de estabilidade que che dio o ministro de Facenda que aprobou o ministro Montoro no seu día, bloqueo as contas. Entonces, falar así para o aire, falar de fantasmadas é moi fácil e a eso estamos acostumbrados. Ahora hai que falar de rigor, hai que ser rigurosos. E entonces, o rigor é eso, en que se gastou os cartos que estamos pagando ahora a deuda. En Fenosa, en Sogama e en gasto corriente nada máis. Entonces, agora, evidentemente, discúlpase desa maneira, pois para intentar decir que eso foi en investimentos, e non é certo. En canto ao emprego, hai que pensar que nós, por exemplo, agora neste momento estamos moi preocupados tamén da formación da xente. Estamos dentro dun plan financiado pola Xunta de Galicia na que estamos Cuntis, Caldas, Portas e Barro, de que se está dando formación a un feixe de persoas para que teñan máis cualificación, para topar traballo con máis facilidade e de máis calidade, e nós procuramos orientar cara aí. Evidentemente, unha escola taller hoxe en día, unha escola obradoira hoxe en día non existen, e por algo o Concello de Barro fai 25 anos que non pedira ninguna. Ata aquí, quenda do PSDG. Bueno, nós tamén é outra das formas de intentar crear algo de emprego, pois estarse levando a cabo, unha falaba antes o candidato BNG, o tema da formación. Nós vamos intentar poñer en marcha canto antes uns cursos de formación para ser unha da maneira de axudar as empresas que poidan vir para o polígono, pois darlle persoas formadas que poidan ocupar postos nesas empresas. Despois, dous camiños moi importantes, que son o tema da agricultura. Temos en marcha ahora mesmo un curso de apicultura, que ven un pouco a raíz dunha actividade que hai en Barro, que é o tema un grupo organizado para quitar aos niños de velutina, e a raíz deso a Diputación veu que non estábamos traballando moi ben nese campo, e pois tuveron a ben traer para Barro un curso de apicultura onde hai 15 posibles apicultores que estamos ca idea de que acaben montando a súa cooperativa de apicultura, onde estás fixando tamén un nicho de traballo aí, non, para a xente. Entonces, tanto neso como na agricultura tradicional, tamén temos outra xente dali da zona de Barro, que está xa facendo unhas plantacións importantes de repolo, de hortaliza. Entonces, aí o que vamos a intentar é tamén esa xente buscar unha forma para axudarlles, ben se teñen que facer algún tipo de construcción con algunha bonificación no vicio ou algún tipo de axuda na comercialización ou nese tipo de cousas. E despois, sobre todo, referente ao que é o polígono de Barro, eu penso que o que temos é que enchelo canto antes e que se empece a desarrollar o privado que está na parte de abaixo, que vai ser moi interesante ese polígono privado, porque se vai construir casi a totalidade da parcelas de 500 metros, e ese polígono eu creo que pode ser moi interesante. Esperemos que os promotores do polígono canto antes poidan facer a inversión e presentala, porque eu penso que ese polígono vai ser a continuidade xunto co de Sequeiros, que tamén está prácticamente cheo, que é unha iniciativa privada, e intentaremos buscar algunha fórmula desde o Concello para darlle, pero non podemos dicir unha ou outra se despois non a levamos a cabo. Temos que buscala, estudiala e poñela en marcha. Partido Popular. Bueno, a música esa das empresas do Partido Socialista é música de fai 4 anos. Fai 4 anos o Partido Socialista era partidario, e aquí o expoñía, que iban crear microempresas, e o Bloque decía que iban a facer cooperativas, que era partidario de cooperativas e non de microempresas. A realidade é que estamos no mesmo discurso. En 4 anos, cero. Tanto por un lado como por outro. Iniciativas de empresa, cero. Favorecer empresas, asentamento de empresas no polígono, bonificación do IBI, axudalas a recoller do lixo, eso, cero tamén. Entonces, bueno, pero eu quixera que tanto o PSOE como o Bloque me contesten sobre o tema de ENCE. Que eu día aquí, tiraba o guante, pero non entraron.
que me digan cal é a postura a día de hoxe do tema de Ence. Cerramos Ence xa, sacamos a concesión, pechamos Ence, esperamos a que se reubiquen ao outro lado e pechámola ou pechámola sin máis. Son moitos postos de traballo, en Barro sí, eso sí afecta a moitos particulares que venden a madeira e a moitas empresas e pequenas empresas que están traballando no monte, transportistas, e si, xente dos bares, si afecta a moita xente. Cal é a vosa postura respecto a Ence? Eu pregunto a Telmo Martín. Non, a nosa é clara. A Telmo Martín. A vosa, vos tiro o guante, pero non entrades ao trapo. E esquivado, vos metedes por detrás da barreira, non vos convén. Cal é a postura vosa respecto de Ence a día de hoxe? Preguntas a Telmo Martín. Non, pregúntovos a vos, Telmo pregúntale outro día. Pregúntovos a vos, os dous. Se rematou o seu tempo, imos coa quenda do Bloque Nacionalista Galego. Evidentemente, cando un alcalde durante 32 anos xa estaba fora de punto nos últimos e pouco preocupado polo Concello de Barro e ora pretende volver a ser alcalde de Barro sin nin propostas no noso Concello e preocupado por o do outro, pois evidentemente é difícil entender cal son tal. Evidentemente, cando alguén falou de si Ence podía vir para Barro fai 10 anos ou 12 anos, todos puxemos o grito no ceo. Bien, eu que si quería decirlle unha cousa. Evidentemente, nós estamos pouco preocupados polas empresas e, evidentemente, preocupámonos de que houbera poucos asentamentos ahora no polígono. É certo que o polígono Sequeiro está casi cheo por promoción directa dos propietarios do polígono, non do Concello, evidentemente. Nos facilitamos as tramitacións e facilitamos todas as cosas que podemos, igual que, evidentemente, ver ahora este mapa do polígono de Auteda con todas as parcelas en amarelo vendidas é bastante distinto, é bastante distinto, é bastante distinto a como estaba daquela. Non veñades agora a vender a moto, porque o BNG estaba comprometido a vendido. Sempre dixemos que o polígono de Barro foi unha gran idea do Goberno Municipal de Barro, do Goberno da Diputación daquela, apoiado por todos os grupos políticos de Barro, apoiado por todos os grupos políticos, están as actas dos plenos, apoiado por todos os grupos políticos e, evidentemente, pensamos que é unha ubicación perfecta para que se senten empresas. Dende o Goberno Municipal o que fixemos foi fomentar que todas aquelas empresas que viñeron a interesarse polas posibilidades de montarse ali, darlle todas as facilidades e axudarlle en todo o que se pode. Dende logo, o polígono é moi importante, o turismo é moi importante, o Camiño de Santiago é moi importante, que no ano 21 encherase de moita máis xente, entón buscaremos que xere máis riqueza naquela zona, e é certo que a senda que fixe o turismo por o Camiño de Santiago, por onde o San Amaro, pois pode ser máis ou menos afortunada, agora que tamén é certo, mentres non cambiou da alcaldía ao Concello de Barro e non chegou a alcaldía, ninguén se preocupou de que os peregrinos viñan por medio da carretera todos os días en tropel, creando un gran problema de seguridade. E unha das cousas que pior que poda sentar o Camiño de Santiago é en seguridade. En todo caso, é a solución que aprobou a Xunta de Galicia, patrimonio e turismo, e ante eles que mandan neso, nós non temos nada que decir. PSDG, despois vai vostede. Sí, bueno, eu, para rematar na quenda esta de turismo, emprego, formación e todas estas cousas, está claro que o Concello de Barro tamén tuvo, xunto ca Diputación, outra importancia neste tema, non? É dicir, todos os traballos que houve no Concello de Barro pois foron uns traballos máis dignos que antes, non? Porque antes traballaban 5 horas e agora traballan 7 horas gracias ao plan de emprego. É dicir que tamén que os últimos 2 anos do 2015 nos quedábamos colgados sin plan de emprego e a Diputación quitou un plan de emprego específico para eses 2 meses, senón quedaríamos no Concello de Barro, como sabe ben o exalcalde, que foi alcalde moitos anos, que o Concello ten un gran problema de personal. É dicir, nós, para facer todo o traballo que hai que facer no Concello, sabemos ben todos os que estamos ali estuvestes que é moi complexo sen facer horas extras e sin contratar e sin ter personal da Diputación facer os servicios todos, porque para recoller o camión, para recoller o lixo fan falta 2 persoas e temos 3 operarios. Se hai que cortar a erva, pois xa non dá a conta. Entonces, decir que neso tamén se mellorou, temos un bolseiro máis da Diputación que antes non había, que antes había unha soa que estaba facendo un traballo moi importante e de feito tamén é importante que ante unha baixa da traballadora social, pois a persoa tuvo a posibilidade de traballar despois dun concurso de oposición que se fixo e traballou mentre estuvo de baixa a propia bolseira que estuvo ali, o cal foi tamén importante porque xa coñecía tamén a xente e todo eso, ademais xa estaba traballando cando era alcalde
o concejal ou o compañeiro do Partido Popular. Decir que sempre se intenta facer o mellor posible neste campo, intentar botar unha man donde podemos, pero sobre todo a mellor man que podemos haber botado desde o Concello foi darlle a posibilidade a todas as empresas de barro que podían. Estamos falando de que electricistas de barro fixeron obras en barro que antes apenas facían, que fontaneros, que canteiros, que empresas de albañilería pequenas e grandes. Entonces, eu eso penso que é a transversalidade que ten que ter un goberno, darlle a oportunidade a todos os veciños de barro, a pintores incluso, ni te importa el color ni la piel ni de quién soy, y trabajaron todos. Entonces, quero decir que aquí hai que dar oportunidade a todo o mundo, porque son todos veciños e pagan os seus impostos. Quedalle 2 minutos por diante a derradeira intervención neste bloque sobre emprego e sobre tamén a economía no Concello, cando queira. Eu quero insistir outra vez no tema de Ence, a postura vosa, e logo sigo. Se non me contestades, me dou por contestado. O que ten a potestade para decidir se formula unha pregunta ou non son eu. Se os candidatos tiveron a decisión de non contestar, non lles podemos obligar, así que pidolle que continúe con este bloque. O tema de emprego, non sei, repetir un pouco do polígono, bonificación de impostos e facilidades ás empresas que se asenten en calquer sitio de barro, forma legal. Primeiro no polígono, logo ao longo do Camiño de Santiago, e aí desgravación do IBI e desgravación de impostos, recollida de lixo, por suposto, para todos, incluídas as empresas, e logo un tema de turismo, eu teño que recalcar no tema da importancia que ten a carretera de San Amaro. A carretera de San Amaro, se a Xunta fixo aqueles carreiros que para min é unha equivocación, eu dixen, eu digo, foi ante a inanición da Diputación de Pontevedra, porque hai que dicirlle que a Diputación de Pontevedra lle quedaba en barro solo 3 actuacións. Unha, está dito, o asfaltado de Perdecanai, que se fixo a cambio de facerse cargo para toda a vida desa carretera, que era a Diputación. Baliñas, que quedaba ali un cacho por ocupar, que sigue sin ocupar, e non se fixa absolutamente nada, e a carretera de San Amaro. A carretera de San Amaro, a Diputación invertiu 0 pesetas aí. Eu, estando a directora xeral de Turismo, que leva o tema do Xacobeo, lle planteo o tema fai uns meses, dicindo, bueno, por que non se fai unha gestión directa con Diputación para ampliar esa carretera e facer unha cousa decente aí? Se esa entrada do turismo do Camiño en barro, non, é que é imposible falar con eles, non queren invertir un duro aí, entonces, ante a inseguridade, imos a facer esos carreiros que é unha aberración. Vai rematando. Remato. E volvendo ao tema de Barosa, nos deixamos a piel en Barosa e hoxe está abandonada. Promesas de que plan integral, plan de renovación, pero durante 4 anos, excepto desbrozar un pouco por ali por a entrada, non se fixo absolutamente nada. Venga. Exactamente, porque os plans hai que preparalos e hai que prevelos e hai que facer as cousas con cabeciña. Evidentemente, o que dixeches da directora de Turismo está un pouco equivocado, porque foi exactamente ao revés. Cando eu lle propuxen na Diputación que había que solucionar o problema de seguridade, tuvemos unha reunión, o diputado encargado e máis eu, coa directora de Turismo, Nava Castro, e ela dixonos, non, aí metémonos nós porque imos facer un investimento nos camiño portugués. Foi o que nos dixo no 2018, entón quedou das súas mans. Colabora a Diputación, senón non, xa o facemos nós. A Diputación que faga noutros lados, textual. Entonces, cando estemos diante de Nava Castro, textual. Entonces, o problema é que se patrimonio lle deixa ou non lle deixa facer unha actuación máis ambiciosa. Eso xa son cousas entre patrimonio e turismo. Agora ben, eu teño claro que aquí hai que potenciar o Camiño de Santiago en canto a seguridade e en canto a dar máis servicios. Potenciaremos Barosa, o proxecto de renovación e de mellora de todo o parque vai estar dentro dos días encima da mesa e, en todo caso, ese apoio ao comercio local, ás empresas locales, dinamizar a economía desde o punto de vista de que o Concello poida dar a oportunidade a todo o mundo que traballa aí e, ao mesmo tempo, poñer en valor o que nós temos. Entramos na ruta de Viños Rías Baixas, porque o sector primario, o sector do viño, para Barro, é un sector moi importante. Intentamos potenciar a visita de moita xente ao noso Concello, creando unha dinámica de cantidad de eventos e de actividades, un deles, a emoción dos viños, que ano pasado tuxa máis de 600 personas de fora de Barro, que estuveron ali durante un fin de semana, enchendo todos os locales e xerando economía no noso Concello. Este ano, por sorte, volven a vir aquí, e nos pensamos que é a maneira integral de traballar. Os impostos,
son moitos os que se pagan en barro, pero hai un problema. O plan de estabilidade do Ministerio de Facenda dixe, se baixas uns, subes outros. E o problema é que temos un imposto que é o máis gravoso para todos, que é o IBI, que é o que se paga de contribución, que eso aprobouse no ano 2012, co único voto en contra do Bloque, porque sabíamos que os valores que se aprobaban naquel momento eran disparatados e que eso é o que neste momento lle costa máis cartos aos veciños. Non lle costan outros impostos máis baixos, o que máis lle costa é eso. E en todo caso, os impostos máis gravosos para os veciños son a electricidade, o IVA, e se tuéramos unha tarifa propia galega, seguramente nos salería moito mellor económicamente. Grazas, señor Abraldes. Facemos agora o segundo alto no noso camiño e de contado estamos de volta neste Contrastes Barro. Última parte deste Contrastes Barro que lles ofrecemos nesta noite de mércores. De contado imos falar de moitos asuntos, entre eles políticas sociais, tamén imos falar de demografía e de atención ao rural. Nesta parte final do programa ten a primeira quenda de intervención o candidato do Partido Popular para falar sobre as políticas sociais no Concello, cando queira. En canto ás políticas sociales, nós pensamos que un dito vello, que se das de comer a unha persoa, pois sacas a fame nese día, se o aprendes a que traballe e a que consiga, pois farás que siga comendo durante moitos anos. Nós esperamos que a xente, primeiro, darlle traballo e que teñan un traballar que para min é a política máis social que se pode ter, ademais dignidade. E para iso non se pode estar en contra das empresas, nin en contra dos traballos que están por aí, como, bueno, eu non fui capaz de sacarlle por aí se están a favor ou en contra de ENCE, ou que pensan facer co tema, igual que non estou en contra, e nin estuven, porque o promovemos nós, o tema do polígono, volvo a decir o mismo, que a oposición dos grupos que están enfrente, que estuveron sempre en contra, por moito que lle den agora a tratar de maquillalo, igual que estuveron en contra no tema de Barosa, igual que estuveron en contra en outros temas importantes do Concello de Barro. En canto a políticas sociales, nos levamos no noso programa que a axuda a domicilio sea gratuita, suprimir o copago na axuda a domicilio e a creación de un centro de día para os veciños de Barro. É necesario, igual que foi necesario no seu día, a gardería municipal, a cual, tamén hai que decirlo, durante os 4 anos do bipartito estuvo parada, non se invertiu nin un duro, e tuvemos que seguirla despois o cambio de goberno ao cabo de 4 anos. E esos son os puntos fundamentales en cuanto a política social. Axudar a xente a que teña traballo, se alguén está en un momento en apuros, por suposto, pois pagarlle a electricidade, ou se alguén é desahuciado dunha vivenda, como hai algún caso de algún veciño en Barro que foi desahuciado da súa vivenda, e o grupo de goberno o que foi é perseguilo, mandándolle ali, pois entre aparellador e secretario a sacarlle fotos continuamente, eso que era unha familia desahuciada. Entonces, estamos en eso, en darlle traballo, en darlle facilidades, en que paguen menos impostos e non en perseguir o que pase por momentos apurados. Moi ben, políticas sociais, tamén atención ao rural dende o BNG, adiante. Sí, case que primeiro algunha barbaridade hai que contestar. Sei que houve unha familia desahuciada, non sería ali en Bretoña? A quen desahuciaban eran uns cans de raza peligrosa que tiñan ali. Non foi cerca da túa casa, ou dos teus pais, por lo menos. Porque creo que estás un pouquiño equivocado. No. Un pouquiño equivocado. Bien, moi equivocado. Eu estou moi equivocado. En todo caso, hai unha cuestión. Mira, o copago non che permite a Xunta. Resulta que a Xunta marca na asistencia a domicilio, hai unha serie de normas, e que lle marca o copago é a Xunta. Se nos gobernamos, e logo, o copago, outra cuestión, polo mecanismo que sea gratuito. Mira, a escola infantil, cando eu entrei na corporación, estaba gobernando o bipartito, e o señor Landín tiña parada a escola infantil porque non quería firmar un convenio con vicepresidencia para a xestión dentro do consorcio da escola infantil. Gracias á moción que eu presentei e á presión que fixemos, empezou a funcionar a escola infantil dentro do bipartito. O sea, fala de cuestións tal, dentro do bipartito. Bien, entonces, quen realmente firmou o convenio para entrar en funcionamento da escola infantil foi durante o bipartito. Bien,
pero é que está acostumbrado o señor Landín sempre, viviu toda a vida facendo política, contando mentiras e películas de tal. Mira, un momento, dime unha mentira que apunto e mañán levo todo xulgado. Pois mañán, que o Bloque nunca presentou ninguna denuncia contra o polígono, que o Bloque sempre estuvo a favor na nivel da administración tal. Presentando denuncias, sempre presentando denuncias, por detrás. Por detrás, boicoteando todo, absolutamente todo. E o bipartito tuvo a escola infantil paralizada, igual que tuvo Barosa paralizada 4 anos. E non hai máis volta, que é así. E se non, o problema do señor Landín, cando lle sacas datos concretos, señor Landín, mentiran a señor Landín, volvolle pedir, por favor. Señor Landín, volvolle pedir que respecte aos seus contrincantes porque teñen o mesmo dereito que vostede a expresarse e a dicir o que consideren sempre que se respecten entre eles. O señor Landín non recorda cando veo a directora xeral de Igualdade, Carme Adán, a firmar o convenio. Pero igual, evidentemente, gracias. Señor Landín, falou aí, cando empezou o debate, de que había non sei cantos sueldos no Concello e que se gastaba non sei canto diñeiro. Se fora un pouco rigoroso, un pouco serio, miraba os orzamentos do ano 19 e vía o que realmente son os gastos no que é a Corporación de Barro, nos cargos electos. Evidentemente, o alcalde de Barro, cando entrou de alcalde, o primeiro que fixo foi mandarlle unha carta como estes a todos os veciños, dicíndolle canto iba a cobrar de salario e que iba a estar aí todos os días, pero cada uno no agacho. E quen o decidiu? Decidiron os veciños ou o goberno municipal? Decidiu o pleno municipal, evidentemente. Pero os veciños non lle preguntaste. Ti tampouco comunicaste nada. Mira, vaya rematando, por favor. Comunicaste yo que señor Landín. Entonces, resulta que a transparencia está neso, en mandarlle aos veciños esta información. Mira, primeiro para unhas cousas e para o alcalde xa lle dixo que iba a cobrar 1.600 euros ao mes, netos e que eran 30.000 euros ao ano. Resulta que o que se gasta neste momento en toda a corporación son 62.000 euros, donde están os 20 e tantos mil euros que cobra o resto da corporación. Pero que ademais, nos procuramos informarlle a todos os veciños de onde gastamos o diñeiro en investimentos e mándase unha carta ao final de cada ano, ademais das dúcias de asambleas veciñales que facemos diante dos vecinos. Imos co PSDG. Para o que vos convén, para o que vos parece, convocadas a señor Landín, para o que vos señor Landín, a veciñanza, señor Landín, señor Landín, señor Landín, dinlle a palabra o candidato do PSDG, creo que non é vostede, escoitamos o señor San Martín. Bueno, no que respecta a cohesión social, todo o que son os servicios sociais, o tratamento con colectivos, participación cidadá, eu creo que toda unha acción moi transversal neste caso. Eu penso que deberíamos destacar xa que a parte de cultura non está dentro do poden referirse a ela tamén. Podemos referirnos aquí. Unha das cousas que sí me gustaría a min destacar, porque no canto aos servicios sociais está todo moi medido, moi trazado, e o que intentas se tuveras máis horas para darlle en servicio de axuda ao fogar, pois o farías. Está claro que aí nós non queremos quitarlle o servicio a nadie, nin queremos deixar ninguén sin casa, e de feito, pois, constame que hai algunha veciña ou algún veciño que quedou sin casa e si está acollido nunha casa, non é como o caso que di o alcalde ou ex-alcalde que nós fixamos eso, non sei quen é, nin moito menos. Non entramos en casos concretos, por favor. E despois fora de aquí, se queres comentar, modís, sin problema ningún, eu te atendo, que non hai problema ningún, que eu non sei. Neste caso, eu que quero dicir que é unha acción moi transversal, non? Eu quero ir claramente ao tema cultural, neste caso é unha área que non levábamos nós, pero que si é verdade na que participamos e estuvemos sempre de acordo, que foi na gran cantidad de actividades que se fixeron dentro do Concello de Barro e, sobre todo, na potenciación dos colectivos como o grupo de danzas, a coral e a banda de música, non? Pois permitindo que tuveran uns locais dignos, moi dignos, ademais, recuperando uns espacios que estaban totalmente infrautilizados e utilizándoos dignamente e dándolle vida a eses espacios. E ao mesmo tempo ter uns convenios donde teñen a forma de poder sobrevivir, a parte das cotas que tamén cobran os seus alumnos, como en calquer colectivo, e neste caso penso que unha forma importante de haber cambiado as cousas en Barro, no aspecto cultural, e no aspecto social, e no aspecto do voluntariado, en moitísimas cousas se lle dou unha volta totalmente á política cultural, social, no Concello de Barro nestes 4 anos. Bueno, pois, lles parece, introducimos o tema tamén da atención aos núcleos rurais, tamén ás zonas máis dispersas do Concello. Comezamos polo Partido Popular. Que propostas ten para o rural do municipio? Como considera que é o seu estado? O rural do Barro é un municipio
cunha gran dispersión rural, excepto o núcleo de San Antoniño, que se fixo nestes últimos anos, e que, por certo, nestes 4 anos estuvo prácticamente abandonado, e está aprobado no plan xeral a salida de San Antoniño a Udelo e a Portela, que está aprobado no plan xeral, sobre todo a salida a Portela, que é fundamental a Rúa das Baladas darlle a salida, igual que a Rúa Areal darlle a salida a Udelo, non se fixo, non se tocou absolutamente en nada. En canto ao rural, bueno, pois o rural de Barro está parte del, porque é difícil, moi difícil, facer o saneamento, pero é un tema que se había empezado e que terá que seguir facéndose, pero que é un tema complicado, costoso, e nós estamos, e habíamos empezado, e de feito as únicas depuradoras que hai no Concello son as que nós deixamos feitas, non se tocou nada absolutamente, se puxeron 4 tubos en 4 sitios que se conectaron á red que estaba e á depuradora que está, que é a depuradora de Portela, que por certo está abandonada. Aquilo é de pena. Alumeado? Pois alumeado en algún sitio, dependendo do color de quen o pida, hai casas en Barro que teñen 4 focos en 100 metros, hai 4 luminarias, e hai outras que pasas kilómetros e non hai absolutamente nada. Esos son constatables, están aí, non hai máis. Bueno, pois en estos últimos meses, sobre todo nos 2 últimos anos, se fixeron un montón de baliños por aí, bueno, pois moitos deles que non reúnen os exigencias do plan xeral. Hai un excepcional que é na carretera de Diputación de Mane a Rebón, que é un muro que se fixo ali metido na carretera. Aquel muro non cumple nin a mínima normativa municipal, nin a mínima normativa do plan de estradas da Diputación. Bueno, eso foi o que se fixo no rural, un muriño aquí, un muriño alá, vendendo un favor, unha lusiña aquí, outra lusiña alá. Ese é o que se fixo nestes 4 últimos anos en Barro. Traslado ya a mesma pregunta ao candidato á reelección, como foi o trato que recibiu os núcleos máis rurais, as partes máis afastadas dentro do goberno? Eu podo dicir que os veciños quedaron asombrados de que volver a ver máquinas nas parroquias, porque levaban 10 anos sin ver unha máquina nas parroquias. Evidentemente, levouse o saneamento onde se pudo, onde xa había depuradoras, xa lle repetín que a depuradora da Portela está perfectamente, o único problema ten é o peche, que está a punto de arreglarse gracias á autorización de Augas de Galicia. Pero que ademais de levar o saneamento a onde había posibilidades, tamén se melloraron infinitamente os accesos aos núcleos, ampliando viais, rematando con problemas de seguridade, que habían moitas curvas, que moitos deses muros dos que fala o candidato do PP era para resolver problemas de seguridade. E teño que dicir unha cousa: hai que agradecerlle expresamente a un feixe de veciños de Barro que cederon gratuitamente os seus terrenos para poder ampliar esos viais. E, dende logo, eu penso que foi unha novedade volver a ver máquinas e facer obras por todos os concellos, e foron innumerables as que se fixeron. Dende logo, que si se atoparon os veciños foi un trato igualitario, e tanto os veciños como os colectivos, e que realmente era o que penso que máis agradeceron, non? Porque esa regeneración democrática de que fala este apartado, esa transparencia, esa participación, ten que levar, falamos despois, bueno, pois fai un pouco de que se trata a todo o mundo por igual, sexa quen sexa. Evidentemente, esas cousas que di o señor Landín, de a alguna persona se metaron 4 puntos de luz, se en 32 anos non foi capaz de levar o alumbrado público a todas as casas do Concello, malamente. Nos en 4 estuvemos tapando todas as eivas que o señor Landín deixara atrás, en canto tamén alumbrado público. E ao mesmo tempo, buscando aforro enerxético, modificando o consumo das lámparas convencionales por lámparas de LED, que tamén é algo importante nos tempos nos que estamos hoxe en día. Foron moitas as actuacións que fixaron no rural, a actuación dos núcleos é moi importante e, dende logo, ser capaces de que a xente viva a gusto no lugar no que está, sexa no casco ou sexa no rural, pois para nós é fundamental para asentar población. É certo que no núcleo non houve un gran avance, porque a construción parou, no seu momento pois colapsou, e logo, bueno, pois ainda temos pendiente de urbanizar algunha parte que lle vai tocar ao Concello urbanizar, porque algún convenio que firmou o alcalde con anteriores promotores, pois é así un pouco extraño. Entonces, bueno, pois terá que o Concello acabar de urbanizar parte do San Antoniño. Pese, diga. Sí, bueno, nós, en canto a aposta polo rural, é dicir, aí coincido co candidato do PP, Barro é prácticamente todo rural, entonces, ás veces os conceptos ali, pois, bueno, Barro é un concello bastante compacto, hai, pois, bueno, 11 ou 12, 13 kilómetros de esquina a esquina, é un sitio moi cómodo,
é un sitio que eu penso que debemos priorizar, sobre todo, a chegarlle a todas as parroquias, pois, todos os servicios que poidamos. Sabemos que hai 3 parroquias que están moi descoidadas en canto a servicios, que son Agudelo, Valiñas e Barro, porque non temos forma rápida e urxente de levarlles o saneamento, pero sí é verdade que é unha das cousas nas que pensamos cando fixemos este proxecto para a colocación da depuradora, para que polo menos a parte toda de Agudelo, unha parte toda de Barro e Perdecarai, pois poidan telo canto antes, pero eu creo que vai máis alá tamén de levarlle servicios, hai que levarlle vida tamén a esas parroquias. As parroquias, eu penso que temos que desatascar un pouco as actividades todas que se fan no centro ali do San Antoniño e poder, pois, as moitísimas actividades que fai a Concellería de Cultura, pois, ilas levando tamén polos centros sociales, non? E intentar facer como facían antes antiguamente, que levaban cines ás aldeas, teatros e todas estas cousas. Eu penso que aí é a maneira de que tamén poida haber unha interacción entre veciños de diferentes parroquias, pois como se fai, por exemplo, en algún dos torneos deportivos que facemos, non? Neste caso, penso que é moi importante que os veciños se doble o mapa e se toquen e se conozcan todos, aparte de nas festas e nos enterros, pois que se poidan ver pois en algunha outra actividade lúdica, e aí eu penso que é onde realmente debemos facer algo transversal, xa non só de servicios, senón tamén de cultura, lúdicos e todo eso. Moi ben, pois, lles parece, seguimos avanzando, introducimos xa o que xa comentaban, hai un intre o candidato do BNG, a cuestión da transparencia e tamén da participación cidadá, da implicación dos veciños e das veciñas na actividade social e pública da vila, pero sobre todo na actividade política dentro da Casa do Concello. Preguntolle ao Partido Popular que se pode facer para que os veciños de Barro se impliquen máis na vida política da localidade. Vamos, implicación na vida política, pero ten que ser para todo, porque eu vexo por aí a veces que se fan rexuntanzas, son moi prolíferos as xuntanzas que se fan en Barro, e ao final os veciños van sempre os mismos. A xente en Barro está bastante desligada, por moito que se insistan, bastante desligada da política do Concello, e hai certos colectivos que representan unha ideología, están aí pechados. A casa do centro cívico, o centro cívico está práctica exclusivamente para unha asociación que creou ad hoc o Bloque Nacionalista Galego. Está prácticamente para eso. Aí non participa absolutamente ninguén máis que esa asociación. O candidato do PSOE fala de xuntanzas interparroquiales, trofeos interparroquiales. Sí, é unha forma de xuntar a xente, pero tamén é unha forma de financiarse el. E yo dixo así claramente. É unha forma de financiarse el. Non? Quero que mo rebatas e que me digas que non. Bueno, pois rebátame. Quedalle un minuto de intervención. Entonces, a veces é moi complexo porque se fan as cousas e porque se xunta a xente. Se xunta, en este momento, unha por un interés político, no caso do Bloque, máis claramente, e no caso do PSOE, por interés económico, que detrás de todo, el falaba aí un pouco das velutinas, a reunión da velutina. A velutina se lle cobraba un acto público feito no Concello e se lle cobraban 3 euros os que quixeran participar no tema. Ademais, se puñía no Facebook, o sea, ven a presidenta da Diputación, se fai, en principio, un tema informativo e aberto a todo o mundo, e se lle pasa polo trabuco 3 euros. E non é só os 3 euros, depois le digo, bueno, se me das con 5 euros, a voluntad, como se fixo en algún viaxe, en algunha excursión por aí, a voluntad tamén a collemos, nin que fora de escuras. Bueno, esa é a realidade, é o que hai. Imos co BNG con esas propostas de transparencia e tamén de participación veciñal. Evidentemente, o señor Landín nunca convocou unha asamblea pública para falar de nada do Concello. Entonces, por eso, di que os veciños de Barro non se implican. Eu estou realmente satisfeito dos centros de personas que cada vez que facemos un ciclo de reunións polas distintas parroquias para informar do que facemos no Concello, para dar a cara e para que nos poidan criticar ou opinar o que queiran abertamente en público, aos centros de personas que asisten a cada ciclo de reunións que facemos. Cando un está fora da política local en Barro, como lle pasa ao exalcalde desde que xa non é alcalde e xa os anos que levaba sendo alcalde tamén fora da política e da sociedade de Barro, dase conta desas cosas. E di a barbaridade que acaba de decir do centro cívico. Non estamos realmente encantados de que no centro cívico haxe unha actividade permanente e continua. Supoño que se fala desa reunión que montou o Bloque a mulleres rurais, que están facendo ali un curso todas as semanas, supoño que fala de mulleres rurais, non o sei, la aclarará. Ahora, evidentemente, todo tipo de locales están abertos a todas as entidades, como antes decía o candidato do PSOE,
É certo que lle damos un apoio total a todo tipo de entidades, máis a aquelas que fan unha función social importantísima con nenos e nenas formándoos nas artes da música, do baile, do canto, e damos un apoio especial, pero as outras todas lle poñemos todos os medios de Concello a disposición. E ademais algo do que estou moi satisfeito, en autoxestión. Cada asociación se encarga da chave, de limpiar o local e de telo en condicións, e fan as súas actividades ali sin que nos fiscalicemos nada. Eso é unha maravilla. Fomos capaces de crear unha dinámica social en Barro que non se conoceu na historia. Hoxe en día a xente de Barro disfruta das cousas ali no noso concello sin ter que buscalas noutros concellos. Ao contrario, hai moita xente de outros concellos que hoxe en día ven aos eventos, ás actividades e a todo aquilo que se monta en Barro. E iso é un orgullo, porque ter a xente xunta, que disfrute, que se relacione, ademais de traballar, ademais de pelear pola vida, ademais de aos sinsabores que hai todos os días, que a xente poida convivir, relacionarse, facer cousas, iso é moi sano, porque, en teoría, o ser humano é un ser colectivo. Entonces, é moi importante que fagamos esa relación social. Eu creo que demos moitas claves para que a xente de Barro poida participar. E, dende logo, se o señor Landín pensa que a xente de Barro non participa nas cousas relacionadas ca política, é que está moito máis fora da realidade do que eu pensaba. Escoitamos as propostas de transparencia e tamén participación social do candidato do PSDG. Pois, moi ben, é dicir, eu unha das cousas máis orgulloso das que estou desde que estamos gobernando é que todas as empresas de Barro teñan posibilidade de traballar no Concello de Barro, e que non fose só un ou dúas as que poideran facer as obras. E despois, unha vez ao ano, se lle manda unha carta a casa dicindo cantas obras se fixeron. E calquer expediente dunha xunta de goberno se pode consultar para saber que houve polo menos 3 empresas para poder facelo. Eso é transparencia. Despois, unha proposta interesante que temos que facer é un debe que temos. E temos que dicilo, porque nós somos así. Renovación da páxina web. A páxina web témola mal. Témola que cambiar, mudala, pero non temos o personal suficiente aínda para facer eso. Pensamos que a partir do mes de xuño, eso pode variar, xuño, xullo, porque a través do plan primeiro emprego da Diputación, que agora mudou, se vai a contratar unha persoa para as oficinas, que fai moita falta unha persoa para facer ese traballo que non son capaces de facer os traballadores municipales que están ali, que se ven desbordados pola implantación da administración electrónica. Entón, nós creemos que esa é unha das cousas importantes. Despois, outra das propostas moi interesantes que pensamos que xa outros concellos teñen de diferentes cores políticos é intentar ver os custes, pero intentar a implantación dunha aplicación nun dispositivo móvil para que a través desa aplicación se poida interactuar co concello para dar avisos e todo eso, que é unha das cousas que os veciños queren interactuar. Eu ontem un veciño estaba tranquilamente tomando algo ali na estación e me parou, mira, que están as luces de tal sitio encendidas e tal, e pois é moi fácil, chamas ao Concello e do Concello vamos ali a arranxalo canto antes. É dicir, son cousas que se facían antes, se fan agora, trátase de servicios, de cousas básicas, e hai moitos veciños preocupados cada vez que ven as luces encendidas, ou hai calquer problema, ou hai un árbol caído, ou hai algo que te chaman, e intentan preocuparse por esa situación. Entonces eu, máis participación cidadá, sería incluso todas aquelas persoas, a través de calquer rede, pero a través desa aplicación, poder interactuar co Concello e que automáticamente eso entrara no rexistro do Concello e se pasara directamente aos servicios dos operarios, ou alcalde, ou concelleiros, ou quen fora. Entón, é unha das maneiras de ter participacións, entre outras cousas que despois direi na segunda quenda. Último minuto xa de intervención para falar sobre estes asuntos de transparencia e de participación cidadá. Devolvemos a palabra ao candidato do Partido Popular. Aquí estás falando como se fai 4 anos para atrás a xente de Barro non chamara por teléfono ao Concello para dicir que hai a luz apagada, ou como se non lle preocupara ao Concello e ao alcalde que caeron a rama, como se aquí parece que descubrimos España agora. Ninguén di eso, Landín. Aquí cada vez que chega a izquierda ao poder é como se España empezara de novo. Sei claramente que cando ti gobernabas se facían esas cousas igual. Vamos a ver, entonces, a novedade, onde está a novedade de que a xente interactúe? Agora chamalle interactuar, antes ao mellor que teñan con quen falar. Chamaban, bueno, e non tiñan con quen falar antes. Antes non había con quen falar. Non había con quen falar no Concello de Barro. Moitas veces non, iban por un Por eso vos sacastes máis votos, tanto un como o outro, dos que sacamos nós, porque nós maltratábamos a xente, andábamos a paus con elas, non facíamos absolutamente nada, entonces, claro, chegou a hora de votar, e como nós tiñamos Barro abandonado, e en Barro non se facía nada, pois claro, cada un de vos por separado sacastes máis votos. Non te fai rematando. Dá a impresión de que aquí querede vender unha burra
que nova, e a burra, pois é a mesma. Ata aquí, Benega. Evidentemente, eu creo que os veciños e veciñas de Barro tuveron unha oportunidade moi grande estes 4 anos de comprobar que é bastante diferente a xestión que estamos facendo nós do que había antes. Eles valorarán o día 26 de maio. En todo caso, o que sí é importante é que esa participación foi real. Eu recordo que nunha entrevista que vin aí do candidato do Partido Popular aos poucos meses do cambio de goberno, criticaba esas asambleas parroquiales, decía que nos xuntábamos cos veciños para que os veciños nos propuxeran a ver que queríamos que fixeran en cada parroquia. E, pois, evidentemente, reunímonos cos veciños para que os veciños opinen, propoñan, e logo, pois, dentro das medidas das súas propostas, intentaremos resolver todo o que se poida. E é certo, está no noso ADN a participación e a colaboración con todos os veciños do Concello. E hai algo do que estamos, evidentemente, moi orgullosos, da dinamización do Concello. O PP leva meses criticándose que as festas, festiñas e festoros que facemos ali. Totalmente orgullosos das festas que facemos, dos eventos que facemos, das actividades que facemos. Hai que recordarlle que investimos 2,5 millóns de euros en obras, en festas, festiñas e demais eventos, como moito, 40, 45.000 euros nos 4 anos. O sea que foron unha cantidad de eventos impresionante, gracias ao traballo de moita xente, e que lle salieron moi baratos aos arcas municipais. PSDG. Sí, bueno, pois eu, os últimos 2 apuntes para este minuto, unha das propostas é intentar consensuar entre as 3 forzas e os veciños un orzamento participativo cunha cantidade do Plan Concellos para que esa cantidade poidan decidir, por maioría, xunto cos grupos políticos, pois unha cantidade do Plan Concellos, 25, 30.000, 40, o que decidamos pois os grupos bueno, neste caso da corporación, é facer un orzamento participativo como xa hai en outros concellos. E despois, por último, desde o Concello tamén dar unha seguridade ao voluntariado para actividades que promoven tanto colectivos como promoven, pois, por exemplo, o propio Concello. Neste caso, pois, falo de situacións como cando é a Festa do Viño, que xa hai un voluntariado, que se lle fai o que é un seguro e todo eso, e quero que se aplique o mesmo para cando, por exemplo, pois se fai a través de outros colectivos, pois, por exemplo, como cando se reúne xente para facer algún tipo de actividade social. Bueno, pois con esta intervención chegamos xa ao remate do programa. O único que nos queda é ese minuto final no que cada un de vostedes se poderá dirixir aos seus veciños e veciños, os veciños de Barro, para lanzarlle esa derradeira mensaxe que lle queren transmitir esta noite. Indicolles que nesta parte do programa non poden facer alusión aos seus contrincantes políticos, nin tampouco ás cuestións comentadas nestes últimos minutos, simplemente lanzar unha mensaxe a que vostedes consideren que os seus veciños lles poida interesar. Comezamos polo candidato da forza menos votada no 2015, que neste caso é o candidato do Partido Socialista. Ten por diante un minuto a que lea a súa cámara. Veciños e veciñas de Barro, nestes 4 anos tive a oportunidade, o enorme honor de haber feito un traballo no goberno de Barro, pois estando preocupado de moitas das situacións que se daban ao longo do Concello durante as 24 horas do día. Sempre todo o que fixemos foi pensando no mellor para os veciños de Barro, e quero con este mensaxe transmitirvos que eu o 26 de maio, este ou non este no goberno, vou seguir estando comprometido con Barro, comprometido con vos e preto de ti. Moi ben, moitas grazas. Imos agora co último minuto, tamén, insisto, sen alusións ao resto de contrincantes, por parte do candidato do BNG, cando queira. Puxemos Barro en marcha, pero temos que seguir avanzando. Seguiremos apostando por a implantación de empresas no noso polígono, no noso concello, colaborando en facilitarlle o seu asentamento. En todo caso, queda moito por facer. Temos que avanzar no saneamento, temos que avanzar no aforro enerxético, temos que avanzar nun tratamento máis sostible dos residuos, temos que avanzar na mellora dos núcleos, temos que avanzar na mellora dos equipamentos e en proxectos que melloren a vida da xente. Para iso contamos cun equipo impresionante, homes e mulleres comprometidos con Barro, que teñen unha capacidade de traballo que vai facer que Barro avance máis. Ademais, teñen amor por Barro e iso é o fundamental. Con ese equipo de xente, co apoio de veciños e veciñas, que sabemos que estuveron estes anos botándonos unha man, vamos a conseguir que Barro non teña marcha atrás. Grazas, señor Abraldes. Completa esta intervención final o candidato do Partido Popular. Lembrolle que nesta parte do programa non pode facer alusións aos seus contrincantes políticos. Aquela a súa cámara ten por diante un minuto.
Bueno, pois eu quero dar as gracias aos veciños de Barro polo apoio prestado estes anos anteriores e dicirlle que se salimos o día 26 para gobernar o Concello, o primeiro punto vai ser reducir os gastos políticos do Concello. Con elo poderemos financiar o que son gastos de axuda no fogar e poderemos ter a recollida do lixo gratis para todos os veciños e para todas as empresas. Seguir traballando, seguir dinamizando o Concello, creando emprego e non pechando empresas nin botando a xente do Concello. Ben, pois moitas grazas ao señor Landín, moitas grazas tamén aos tres por ter a ben participar nesta noite neste debate electoral do Concello de Barro e moita sorte aos tres o vindeiro 26 de maio. Así poñamos o punto final a este debate electoral centrado no Concello de Barro. A programación electoral de Canal Rías Baixas continúa porque mañá, a pesar de que Xoves Santo, aquí estaremos centrándonos no Concello de Moraña. O venres será a quenda da candidata do BNG á alcaldía de Rois. Imos facer unha entrevista porque o resto de candidaturas dese Concello pois non quixeron participar nestes programas electorais, nestes faladoiros electorais, así que imos organizar unha entrevista coa única das 4 candidaturas que si tivo a ben participar nestes espazos electorais de Canal Rías Baixas. Xa adianto tamén que o vindeiro luns estaremos pendentes de Cuntis e o martes da semana que ven Meis será o protagonista. Así marchamos unha vez máis. Graciñas pola súa atención. Adeus.